escoitar Lufosoños, a radio na biblioteca do CEIP de Celeiro, máis coñecida como Bibliosoños, onde estamos emitindo o programa dedicado ao Día do Libro, no que no equipo de realización estamos Leire, Nayara, Ainara, Ana, Elena e Ánxela. Comenzamos! O Día do Libro é un acontecemento anual que se celebra o 23 de abril en recordo da data de falecemento de Miguel de Cervantes e de William Shakespeare. Neste día, as rúas, prazas e recintos de moitas localidades énchense de postos de libros e actividades culturais. E en moitos lugares contan coa presenza dos escritores que asinan exemplares aos lectores. Tamén é tradicional regalar unha rosa e un libro. No noso colexio, para conmemorar esta data, estamos a realizar este programa de radio, pero tamén estamos a facer moitas outras actividades. Nas aulas traballamos a Miguel de Cervantes Saavedra, considerado a máxima figura da literatura española, e lemos as adaptacións da súa obra, O enxeñoso fidalgo Don Quixote da Mancha. A continuación, imos a escoitar unha lectura do comezo dunha adaptación do Quixote, a cargo do alumnado de cuarto curso. Un caballero en busca de aventuras. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, vivió hace mucho tiempo un hidalgo, alto y seco de carnes, que rondaba los 50 años y tenía fama de hombre bueno. Cuenta que se llamaba Alonso Quijano y que llevaba una vida modesta y sin lujos, aunque en su casa nunca faltó la comida ni unas buenas calzas de terciopelo que lucir los días de fiesta. De día y de noche, don Alonso no hacía otra cosa más que leer. Se había convencido de que todo lo que contaban sus libros era verdad, y así fue como se le ocurrió el mayor disparate que haya pensado nadie en el mundo. Llevaba una lanza y una espada que habían criado polvo en un rincón durante muchos años, y lo primero que hizo al salir de su aldea fue pensar en su amada Dulcinea del Toboso. Pero don Quijote le había dado el nombre principesco de Dulcinea y se la imaginaba como una dama criada entre algodones, con los cabellos rubios como el oro y con la piel más blanca que el marfil. Hacía pocos días que le había puesto el nombre de Rocinante, que le parecía sonoro y musical y muy apropiado para el caballo de un gran caballero. Iba don Quijote imaginando batallas, cuando de pronto se entristeció al pensar: "Según la ley del caballero, sólo podré entablar combate cuando me hayan armado caballero en una solemne ceremonia. Pero no importa", añadió, "al primero que aparezca por el camino le pediré que me arme caballero". Seguimos contando o que estamos a facer para conmemorar o Día do Libro. Nas casas, coas nosas familias, preparamos os traballos para a microrrede A Mariña, que este ano vai sobre a poesía que sentimos. Todos os traballos formarán parte dunha gran exposición na que participan moitos colexios da Mariña. Outras actividades que nos quedan por facer son a visita da autora María Canosa e tamén de Anxo Moure. De María Canosa limos moitos libros este curso: Muriel, a cazadora de estrelas, O neno inverno, Rubicundo, Caderno de lúas, Acuario. Estamos desexando que veña ao noso colexio para que nos fale dos seus libros e tamén para podela entrevistar. estudio da Radio Soños temos a catro alumnos de sexto de infantil, aos que imos facerles unha pequena entrevista. Bo día, Aroa. Sabes que día se festexa hoxe? O Día do Libro. Por que o celebramos nesta data? Porque morreron dos escritores, Cervantes e Shakespeare. Cal é o teu libro favorito? El libro inquieto. Por que? Porque hai muchos dibujos y tengo que participar. Tes o libro na túa casa? No. Bo día, Marcelo. Cal é o libro que máis che gusta e por que? Porque me lo dio mi madre. E cal é o libro que máis che gusta? O dos tres bandidos. Cal é o seu argumento? Camiñaron, enseñaron as armas, camiñaron, romperon o carruaje, subían por unha escalera e o cofre o abreron e había dineiro. Moitas grazas, Marcelo. Bo día, Carlos. Que libro estás lendo estes días? Mi papá es genial. Gústache? Sí. Por que? Porque el papá axúdalle ao neno a facer a comida. Cal é o seu argumento? En que van a hacer la comida y después dejan hecho todo un desastre. Bo día, Denise. Cal é o teu conto preferido? Os tres porquiños. Por que? Porque me lo regaló mi abuela. Quenes son os protagonistas e que lle sucede? Os tres porquiños. E que lle sucede? Que puseron unha olla para que logo se quemara o rabo. Moitas grazas, Denise. E ata aquí o programa de radio na Biblia, dedicado ao Día do Libro. Só nos queda desexarvos unhas felices lecturas. E recordade que para viaxar lonxe non hai mellor nave que un libro. Así o decía Emily Dickinson. Deica a próxima!